Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Di Mariano Rajoy que o PP é a primeira forza nas municipais, as autonómicas e as xerais, segundo as enquisas internas que manexa a formación. Tranquilizaba así o presidente os seus no Comité Executivo Nacional do partido, celebrado hoxe, mentres en Galicia anunciaba a súa dimisión a concelleira do PSOE de Ourense, Aurea Soto, que será xulgada por un suposto delito de prevaricación urbanística. Analizaremos hoxe, naturalmente, como se presenta un ano electoral con municipais, con autonómicas, non en Galicia, pero sí en moitas comunidades, con xerais, con moitas incertezas, que pasará en Cataluña, que pasará en Andalucía, que pasará co auxe de Podemos, é un ano no que vai influir moito o que voten os galegos o vindeiro día 25. De momento, as enquisas sitúan a cabeza a coalición Syriza de Alexis Tsipras. E todo isto no día despois de que 4 millóns de franceses saíran á rúa para mostrar a súa repulsa pola masacre yihadista de hai uns días. Estaba tamén ali Mariano Rajoy. Mentres tanto aquí, en España, o goberno ultima un plan de choque contra o yihadismo. Falaremos, por suposto, tamén das reaccións e dos movementos que se están a producir logo deses atentados. Estes e algún outros son os temas para hoxe. Para comentalos están connosco os xornalistas Virgilio Costas. Que tal, Virgilio? Benvido. Ana Peón. Que tal, Ana? Hola. Benvida. E o profesor da Universidade de Santiago, Xoán Bascuas. Hola, Xoán, benvido tamén. Moitas gracias, hola. Bueno, pois temos moitos temas, pero xa sabemos que o primeiro é empezar polo que pasa aquí na nosa cidade. Estamos no día despois dunha decisión importante na agrupación local de Santiago, que lle poñía fin definitivamente a chamada Era Bugallo. Ten xa novo responsable, neste caso nova responsable o partido, María Gómez Bugallo, que curiosamente é curmá do exalcalde de Xosé Sánchez Bugallo, que ten pois unha longa traxectoria no partido. Era a única candidata que se presentaba, tivo o 93% dos votos e pois, na súa elección houbo constantes chamadas á unidade da formación, e non é para menos, tendo en conta pois, as feridas que quedaron logo das primarias nas que Paco Reyes se impuxo a Mercedes Rosón como candidato a alcaldía. Falaba de unidade o propio Sánchez Bugallo, falaba tamén Pilar Cancela de que os militantes teñen que ir, pues todos arrimando o ombreiro, non, para, pues con vistas a esas eleccións municipais nas que todo está aínda por definir, non? Hai, Ana, moitas incertezas en xeral, pero tamén aquí en Compostela, non? Sí, o que dá impresión é que o PSOE sempre está en debates internos, ou está elixindo candidato, ou está inflando o censo para elixir candidato, agora está neste momento na fase de elección do responsable local. Eu pregúntome cando se preocupa polos problemas dos composteláns, cando vai facer propostas para a cidade, cando traballa no Concello para defender os seus intereses. Creo que a ver se dunha vez elixen os seus dirixentes e se ponen a traballar polos cidadáns. O que está claro é que hai unha herida moi profunda. O proceso que enfrontou a Paco Reyes e a Mercedes Rosón rematou con unha profunda división. Mercedes Rosón deixou o Concello, o que en su momento xa cuestionei. Creo que o compromiso cos cidadáns debería facela rematar a legislatura. En este momento houve un proceso local onde a participación foi moito menor. A nova responsable local tivo menos votos que Mercedes Rosón, que foi a que perdeu a anterior votación. É dicir, que parece que non o Partido de Santiago non está mobilizado e motivado. E ten unha tarea por diante moi complicada, porque creo que a 5 meses ou menos xa das eleccións non vai ser posible esa unidade do partido. Bueno, houve primarias conferidas, como comentábamos, no PSDG de Santiago. Tamén fixestes vos primarias aquí en Compostela, en Compromiso por Galicia.
parece que aí a cousa foi moito máis... non se viron, non transcenderon, non sei se as houbo, non transcenderon a lo menos, non? Nin as houbo realmente, porque a verdade é que o de facer unhas primarias abertas á cidadanía xa é que a responsabilidade non é única exclusivamente da afiliación, non fai falta inflar censos, porque o que se pretende é que precisamente haxa a maior participación posible. Persigue unha lógica completamente distinta e ademais nós estamos nunha fase Compromiso por Galicia de darse a coñecer e isto tamén contribúe a iso, non? É nunha lógica realmente distinta e ademais, por que non decilo, o Partido Socialista Obrero Español en Santiago xógase unhas fabas que a día de hoxe Compromiso por Galicia nin ten mercado, non? Que é as pugnas de poder, ver como se configuran as listas e nós, dende logo, estamos por un proxecto moito máis edificante que todo eso, non? De todos modos, se podo valorar tamén a situación do PSOE, a verdade é que é fácil de analizar, concluir que as cousas no Partido Socialista Obrero Español en Galicia non están ben, é doado, non? Pero ademais, se facemos un percorrido, vemos que esas primarias foron prácticamente dicotómicas, non? Esas primarias que só eran para afiliados eran dicotómicas e na que se resolveu estilo Los Inmortales, só podía quedar un. Non hai vontade, nin se fixo ningún xesto integrador a aquel candidato ou candidata que perdera. E o cal xa define moito cales son pois os discursos e as formas de traballar aí, non? E esta situación que se resolve teóricamente aquí en Compostela ainda está aberta en outros lugares e ademais abre dúbidas, non? Que vai pasar en Ourense coa dimisión de Áurea Soto, non? Que deixa o partido a 5 meses das eleccións en Ourense bastante tocado, aparte do que acontece en Lugo, non? Donde o candidato a alcalde é unha das persoas, un dos políticos galegos máis imputados e que di que non vai presentar a súa dimisión hasta que entre na fase de xuizo oral e eu pregúntome, engadindo a eso, en que candidatura vai ir Besteiro se vai nunha candidatura municipal. Vai ir o secretario xeral do PSOE galego na lista dun alcalde imputado? Pois resultaría moi chocante, non? Claro que sí, sería moi chamativo. Virgilio? Parece que non. Parece que ten reservados altos chamados. Chamados máis altos ou máis baixos, xa non sei como... É que ser alcalde de Lugo é moi importante, Xa non sei se digo de alto ou baixo pola cámara que vai a ir, non? Nada máis. Pero, porque parece ser que a estrategia é poñelo de senador, non? Hasta que se celebren as autonómicas aquí. Eu, sobre o que preguntabas o tema do Partido Socialista Compostela, eu creo que é un pouco reflexo do que está vivindo o Partido Socialista a nivel nacional, non? É dicir, hai unha pelea endogámica para ver quen se queda co poder, vexo que Compromiso añora ter esas peleas porque todavía non o tuveron, pero bueno, a sensación é esa. Eu discrepo de que se xan as feridas das primarias. Eu creo que as feridas se viñan de antes, por iso houve esas primarias. Primeiro, porque non hai un liderato claro, entonces xa se discute quen debe de ser. Segundo, porque para poder gañar o aparato as primarias, primeiro xa prohibiron que houbera participación polo menos de simpatizantes, co cual xa se reventaba a estrategia de control. Logo, por se acaso, afiliaron aí a 300 nun piso patera, que se esos 300 non houvesen ganado, e os mesmos que arreglaron iso agora arreglan a continuidade de María Gómez Bugallo, que, con todo respeto, levará moitos anos no partido, pero eu non podo xulgala porque descoñezo o seu exercicio de liderato no PSOE, é dicir, porque non se coñece nada máis que estuvo primeiro como secretario de organización posta ou de organización, ou xa non sei que cargo tiña posta por quen era alcalde, e agora parece que hereda pois un pouco así as partillas patrimoniais, non? Que é a visión que teñen ahora mesmo os socialistas, non só en Compostela, sino en boa parte de España, non? E o mesmo pasou co nomeamento de Pedro Sánchez e, bueno, o resultado é que os electores, se o partido non lle dá resposta ás súas demandas, buscarán noutros sitios. E parece que Podemos estar aglutinando todo ese cabreo, non? Sí, Ana, non sei se queres... Primeiro, cando falaxon de Orozco di que si sabe suizo oral non se presentará, eso dixo o primeiro día, o día seguinte lle preguntaron e xa non engadiu que deixaría suizo oral. É dicir, que eso de que dixaría o que non sería candidato non o teñen tan claro, creo. Pero si choca, non? Que os candidatos, por exemplo, o de Compostela, Paco Reyes, diga, xa dixo moitas veces, que non levará imputados nas súas listas, o mesmo Mar Barcón na Coruña, o mesmo Vázquez Barquero en Ourense, e todo eso contrasta co que pasa
é moi chocante o discurso de Pedro Sánchez que dixo que iba a ser intransixente coa corrupción, mesmo desde Madrid enviaronse mensaxes de que non se admitirían imputados, pero en Galicia non lle fixeron ningún caso. Son independentistas. Orozco presentase con carta de imputación e ademais orgulloso de, como di el, que un alcalde que non ten imputación é un alcalde que non traballa. Pero esta tolerancia cero que decía Pedro Sánchez coa corrupción, vemos que non a leva a práctica nin en Lugo nin, por exemplo, en Vigo. Acabamos de ver que expúlsase do partido a Carlos Príncipe por denunciar unha serie de prácticas corruptas no Concello que neste momento son obxeto de investigación judicial. Non é só que o diga Carlos Príncipe, o que están investigando os xuíces e os fiscais. En vez de investigar o que está ocorrendo no Concello de Vigo, pois o votan do partido. É dicir, que a actitude de Pedro Sánchez, desde logo, non se axusta esas declaraciones que fixo no seu momento da tolerancia cero coa corrupción. Non me resisto a responder o de Carlos Príncipe, porque algunha das casas que el denuncia son as que fixo el, porque el acusa incluso a Manuel Gallego de estar ali e o secretario actual de que os enchufou el. Os enchufou el porque coñece o caso. O sea, o de Carlos Príncipe é dunha jeta. Entón, a denuncia con fundamento. Sí, no. É dicir, el falla e despois denuncia os demais de que fixeron. É dicir, o de Carlos Príncipe, se tuera, que é un brillante expediente académico que como pediatra debería de pouco reflexionar, é dicir, que estaría facendo tan mal para que sexan, en teoría, os meus adversarios políticos que me defenden. Pero dito eso, é dicir, eu vexo ben que, sobre todo, o Partido Popular agora sale en defensa de Carlos Príncipe, me molesta un pouco porque da igual que faga denuncias, si Carlos Príncipe ou calquer outro cidadano noutros concellos e noutras organizacións, diputacións, etc., hai denuncias similares e non poñen o mesmo énfasis en exixirlle a investigación en Vigo, non? É dicir, eu creo que tanto o PP como o PSOE o que sobre cinismo deberían de ser un pouco máis coherentes. Creo que o caso de Vigo non só é investigación polo enchufismo, é que tamén produxéronse contratacións cun concelleiro que agora está imputado, que pola mañán adxudicaba obras e pola tarde se lle compraba material a unha empresa. É dicir, que hai moito por aí en medio. Aparte deso, pois terá que dar explicacións aos cidadáns, Abel Caballero. Non se trata solo do que di Carlos Príncipe, que ata de agora, Abel Caballero, cando lle pregunta, di que non ten nada que decir. Creo que a situación no Concello de Vigo merecería por parte de Ferraz unha explicación. É dicir, non só cuestionar a Carlos Príncipe, senón, decirlle a Abel Caballero, que explique aos cidadáns o que está pasando en Vigo. Eu comparto que ten que haber unha conexión, o sea, unha investigación por parte de Abel Caballero. Pero o que é exixible a Abel Caballero é exixible a todas as organizacións. E eu creo que o Partido Popular e o Partido Socialista deben de ser máis coherentes co que predican po outro e aplicarse a sí mesmos. Eu, o que digo, bueno, por último episodio que é Carlos Príncipe. Dios me libre a mí de defender a xestión de Abel Caballero en Vigo, que ten luces... Sí, queda para outro programa. Ten luces e sombras. Pero, desde logo, non podo tolerar esta defensa que hai de Carlos Príncipe porque coñezo o personaxe demasiado ben. A ver, pero non é unha cuestión de defender ou non a Carlos Príncipe, é unha cuestión de falar da situación no Concello de Vigo e cal é a posición que ten o Partido Socialista respecto a un concello como é o caso de Vigo, que neste momento está sendo obxeto de investigación judicial, independentemente do que diga Carlos Príncipe, pero está claro que en Vigo hai un problema. O que falo é da posición que ten o partido, o número 2 do partido, César Luena, que creo que está facendo boa a Óscar López, non? Que a súa resposta é que se cale a boca e que se vaya para a súa casa. Non estivo moi atinado, non? A ver, Xoán, que ten un problema é que a actitude que está a tomar non é aceitada. Eu non pretendía abrir unha causa xeral con respecto ao PSOE, porque efectivamente temos que falar da situación en Compostela, e así como no seu momento, pois eu aquí neste programa denunciei a situación de parálise do goberno municipal xestionado polo Partido Popular por estar permanentemente no banquillo dos acusados, pois tamén hai que recoñecer que o Partido Socialista Obrero Español non fixo en Santiago unha oposición porque estaba permanentemente afiando navallas.
non? E a veces importaban as de Toledo, pero de todos modos iso tamén os levou a unha situación de parálise que non contribuiu pois, a facer unha oposición adecuada e ademais pois, notar unha certa despreocupación pola cidadanía, porque andan a mirar outras cousas, non? Ten razón Virxilio no que el di ao respecto da credibilidade. De verdade, que o Partido Socialista Obrero Español e o PP podan formular propostas de rexeneración democrática xa é moi pouco creíble, pero inda por riba, se lle engades as cantidades de excepción que van facer as súas propias medidas, pois non goza de ninguna credibilidade. E logo, ademais, dáse o paradoxo de que o bipartidismo sigue vixente no discurso da confrontación, que é Bárcenas non é creíble para o PP, pero sí para todos os demais. Carlos Príncipe non é creíble para o PSOE, pero sí para todos os demais. Home, é que cada vez se parecen máis. Non sei se nos contidos, que tamén, senón que ademais cada vez se parecen máis nas formas. Mesmo non hai moito, un candidato do PSOE de Betanzos dixo que ele era o mesmo que María Faraldo, que é a candidata do Partido, bueno, que era a alcaldesa do Partido Popular. Chegan ao extremo de tomarse como referencias uns aos outros. E isto, dende logo, creo que vai ser radicalmente cortado pola cidadanía. Se seguimos así, vai ser cortado pola cidadanía. Un matiz, creo que a actitude que ten o PP e a que ten o PSOE con respecto á corrupción non ten nada que ver. Hai un compromiso claro por parte do Partido Popular e, de feito, hai un paquete moi importante de medidas presentada no Congreso dos Deputados referida á financiación dos partidos políticos con medidas, bueno, reforzando os medios, incrementando as penas. Que son un conxunto de medidas que están formuladas desde hai ano e medio e non se executou ninguna. Por eso, deixa que remate. Non foron capaces de facer con maioría absoluta. Deixa que remate. Estas propostas estaba previsto negocialas co PSOE. O PSOE pediulles tempo ata que resolvese a sucesión de Rubalcaba e tivesen un líder. Agora que ten un líder, o PSOE se nega a pactar esas medidas. Esas medidas non se aprobaron co desexo e a intención de que se sumase o PSOE, porque o lóxico é que se hai un paquete de medidas que todos cheguen a un acordo. É máis, que por parte do PSOE incluso se presenten 100 medidas máis. Cantas medidas deixou de executar o goberno, esperando que o PSOE estudiase o secretario xeral? Que todos eles cheguen a un pacto conxunto para rexenerar o país, pero a actitude do PSOE é neste momento non facer nada. E creo que o que piden os cidadáns é tomar medidas. Conta que entón a culpa de que o PP non formulase antes outras medidas de rexeneración democrática é culpa do PSOE. É certo, intentouse chegar a un acordo. Se lle reprocha o PP que se se toma medidas deste tipo se intenten chegar a acordo. A ver, Virgilio, pero isto que digo é recoñecido polo propio PSOE. Si, a culpa do PSOE. Eu non sei por qué, pero para outras leis onde hai unha oposición contundente da maioría dos partidos que dicen que non, que están de acordo e hai unha movilización social, o PP non lle importa a falta de consenso e aplica a súa maioría absoluta que país a ten, non? É dicir, lexítima, é dicir, gañada nas urnas. Dime que lei. Pero leis que, por exemplo, Mariano Rajoy planteábase unha reforma para que gobernase a lista máis votada e en vista de que o PSOE pediulle que esperase ata despois das eleccións, non plantexou esa medida. Creo que hai vontade por parte do PP de chegar a un acordo. As medidas importantes que afectan, por exemplo, a reforma da Constitución, a vontade do PP sempre é chegar a acordos entre a maior parte posible dos partidos. Un verdadeiro problema social é que se graven as manifestacións. Sin embargo, a corrupción que está no 40% máis ou menos da preocupación dos ciudadanos non merece medidas contundentes de parte do goberno. Merece medidas contundentes que ten un paquete amplísimo de medidas con reformas de un montón de leis e que se van a aprobar e que se intentou chegar a un acordo con... Ana, tú crees que ese paquete de medidas anticorrupción que ten plantexado o goberno e que o PSOE anda por aí negociando esas cousas, van de verdade a acabar ca corrupción que hai en España? Mira, a corrupción, primeiro, só unha cousa, a corrupción depende en primeiro lugar das persoas. En todos os países do noso entorno vemos problemas de corrupción. Acabamos de ver en Italia un sindicalista que se quedou por 150.000 euros. Na primeira investigación de Bárcenas saliu todo o partido a defender a Bárcenas. Escoita un momento, estaba rematando. En todos os partidos hai problemas de corrupción, porque é un problema, en primeiro lugar, da honorabilidade das persoas. O que se trata é de que se aumente a transparencia, que se reforcen as sancións, etcétera, etcétera, para, na medida do posible,
limitar os casos de corrupción, pero que corrupción vai haber sempre. Pero, Eu Ana, creo que forma parte da condición. Ana, É a ver, como Virgilio, asesinatos. Ana, agardamos- Vai haber sempre. agardamos, Lobos vai logo haber avanzamos. sempre, Virgilio. Virgilio, logo Delitos Xoan. vai haber sempre. A ver, O que se Virgilio. trata de Bueno, pero, endurecer Ana, as medidas para que se os Sí, beneficie. ver, pero mira, Virgilio. roubos vai haber sempre, asesinato Sí. vai haber sempre, e mortos vai haber sempre. E xente pouco honorable vai haber sempre. Pero o problema é que cando un dirigente dun partido, da igual o nome, porque os casos son en todos iguales, en todos os partidos iguales, é pillado nunha falcatruada, o primeiro que fai o partido é defendelo. Está na cárcel, No, que no, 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 sepa, no, no, Bárcenas está pero na non o meteu o cárcel. PP, o meteu o PP na cárcel. Pero quero decir No, no, que a ver Bárcenas si... está No, na pero, cárcel pero, e Ana, non pero forma parte déixame do acabar. Partido A ver, que remata Virgilio. Déixame acabar. Que remata Virgilio. Teño a Xoan agardando. Déixame acabar, por favor. Ana, pero Pero vamos a ver, Agardamos. cando saliu a primeira acusación contra Bárcenas, o primeiro que fixo todo o Partido Popular co Mentira. presidente... Oye, no ano 2009 saliu o presidente do partido, entonces... Cando se descubriron as contas en Suiza Ay, de pero, Bárcenas, pero as contas son... Es que esperan unha o proba problema para de ir Bárcenas a- non son as no, contas. Deixemos No, a vamos Bárcenas, a ver. se vos Pero- parece. vamos A ver, Pero a avanzamos. Castedo, que É que acaba de sin ter dimitir, probas- acaba de dimitir ela, estuvo Escucha, primeiro si non tes defendido. probas, Por favor. si non A ver, tes agardamos, probas, Ana. Non podes Agardamos. abrir unha causa general Pero, contra Ana ninguén, Peón, agardamos, porque hai por unha favor. cousa que é a presunción de inocencia, Agardamos. pero cando tes A ver, ves Ana. indicios de que pode haber Déixalle delito fala- é cando No, déixalle dis que fala, actúe déixalle a fala. xustiza. Claro. Pero Déixalle falar a eu Xoan, a creo ver que o que os tempo máis avanza. molestos con Bárcenas son os dirixentes do Partido Popular e os afiliados do Partido Popular, que a súa maioría son Pero- honrados. Pero por que? Porque se levou os cartos ou ou pola ven. financiación ilegal A do ver, partido? Eso da financiación ilegal do partido, dilo ti, porque No, non hai digo- ninguna condena. No, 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 hai no, ningún- espera, o único Ana, partido Ana, por favor. condenado por Tenéis que ir a financiación publicidade ilegal. logo para que me fagáis un pouco de caso. brevemente. A Hai ver, un- Virgilio, que tempo o- avanza. Hay Non me quero parar en alguna Bárcenas, déxame falar. O xuíz Luis Pero hai alguna condena. acaba de abrir investigación por indicios Pero hai condena. Foi espera, condenado por Pepe favor, Sí, por Hai favor, indicios, por está favor. investigando. Pero tú se acabas de decir que se investigue o caso do alcalde denunciado por de nepotismo en Vigo, denunciado por un señor sin máis probas que estén certificadas. Ele aportou aí unha documentación, pero de momento non hai indicios. A ver se os indicios valen para un, se non valen para A outro. ver, Xoan Bascuas, Xoan Bascuas. E non se mancar, non vos manquedes. Hai que poñer un biombo aí Sí, polo no, medio. por vez pondo a mí no medio. Vai ser mellor. Tiñanse ganas, había tempo que non coincidían aquí na mesa. Hai química, hai química. Bueno, empezamos falando do PSOE local, e mira ti no que terminamos. En Bárcenas. E non falamos do Faltamos Sereno de ser, Andalucía. faltamos ser en Andalucía. E nos faltan os Date Sereno Porque tempo, de date Orozco tempo. xa saiu e eu Date fixo tempo. tamén. Na pesta saquei no eu, as cousas como son, excusamos a Ana. Porque é curioso, non? Que nós somos xente que se presupón que seguimos a actualidade, pois temos ligado directamente ao PSOE e ao Partido Popular coa corrupción. E nós ainda podemos, pois como diría, como somos xente que sigue a información, como outra moita tanta, pois podemos debullar o pó da palla, pero o conxunto da cidadanía ten a percepción de que son corrupción extendida e sistemática, non? Bueno, Remato. O que falabas das medidas anticorrupción, a mí mereceme muitísimo interese, non? E eu seguín as medidas anticorrupción. O Compromiso por Galicia no seu momento presentou unha proposta de ILP para medidas de prevención da corrupción, e entón pues, tiven a ver mirar as do Partido Popular. E consiste, por exemplo, que se podan facer doazóns legais máis pequenas, por exemplo, no tocante a financiamento de partidos, pero que a corrupción non se corrixe reducindo a cuantía legal que se poda aportar a un partido político, porque o problema está na cuantía ilegal que se aporta. E curiosamente se reduce a cantidad que se poda dar aos partidos políticos, pero se incrementa que se poda dar ás fundacións dos partidos políticos, que é como non facer nada. Isto é, o problema tamén é que a xente percibe que moitas desas medidas son de cara a galería, que non teñen utilidade ninguna. E o exemplo que puxo Virgilio a min, de verdade que me parece que é paradigmático, claro, evidente, que é, bueno, pois a lei de Mordaza, sacámolo a manu militari, porque pero cando non hai preocupación e a que máis molesta a día de hoxe as manifestacións, as movilizacións e incluso os discutibles escraches é o Partido Popular. Sí, pero as medidas de corrupción, as medidas que levan máis de ano e medio, creo que non tardaron máis de ano e medio en escoller ao candidato do PSOE a secretario xeral, creo que non tardaron un ano e medio. Pois eu creo que o escenario, dende logo, non ten excusa, e ese é o grande problema, que a xente ve que non hai xustificación nin excusa, e aquí o único o que está aferrando o Partido Popular é a que as condicións económicas melloren para a cidadanía, e iso non se está vendo tampouco.
non vou abrir aquí con este outro debate, pero que quero dicir con isto, que non sigades ou que non sigan os que defenden ou argumentan a favor do Partido Popular ou do Partido Socialista Obrero Español con un argumentario, non digo polo que baña escrito, senón con un tipo de argumentos que a xente está, pero máis que farta deles, porque non convence nin os propios da casa. Vamos a ver, primeiro, a corrupción non só afecta a PP e PSOE, porque en Izquierda Unida hai casos de corrupción, temos visto a organizacións sindicais, organizacións empresariais, etcétera, etcétera. É dicir, que é un problema que afecta como digo eu, que en primeiro lugar depende da honorabilidade das persoas. E insisto, as organizacións o que teñen é que intentar endurecer todas as medidas para evitar esa corrupción. O Partido Popular presentou unha serie de medidas e creo que o desexable é intentar chegar a acordos. Que medida te parecería a mellor delas? Que medida te parecería a mellor de todas elas? Mira, a mí pareceme que prohibir a condonación de débedas por parte dos bancos, prohibir as donacións de empresas aos partidos políticos, pero que corrupción está vinculada a condonación de préstamos aos bancos? A ti parece ben que un banco condone unha débeda? Por eso, a mí tamén parece máis fatal, por eso decía, pero a mí parece moi mal, creo que eso contribúe a aumentar a credibilidade dos partidos políticos, porque sempre podes creer... A mí preocúpame... Porque os que condonan as débedas son os bancos. A mí a credibilidade dos bancos preocúpame menos e creo que despois do tema das preferentes e do que estamos vendo, creo que teñen tamén moito que facer para aumentar a súa credibilidade. Si que era bueno. A ver, que temos que ir casi publicidade. Unha cousa, a última, Ana, logo Virgilio. Durante meses, Ayllón, secretario desas relacións con as Cortes, estuvo negociando cos grupos parlamentarios e había temas moi avanzados, había propostas nas que había acordo, pero neste momento o PSOE prefere decir que non chega a acordos, un pouco o que pasou con Besteiro e Feijóo, preséntalle un paquete de medidas e xa iremos vendo, é dicir, non hai un desexo. Besteiro chegou a decir que si algunha delas. Bueno, non, eu creo que xa iremos vendo, non houve un compromiso claro, e creo que neste tema non poden estar PP, PSOE ou un ou outro tirando os trastos á cabeza, digo desde o primeiro momento, hai un problema en todos os partidos. O único partido en España condenado por financiación ilegal foi o PSOE. O PP non ten ningunha... Unión. O PP non ten ningunha condena por financiación ilegal, pero eso non quere decir que non houvese unha serie de casos de corrupción que escandalizan en primeiro lugar os dirixentes dos partidos, pero que hai que hacer, tomar medidas de cara ao futuro. Virgilio. E todos deben comprometerse nesas medidas e non decir que non podo pactar co PP co que te a Bárcenas. Porque no proceso do caso Sandaseiro lembremos que as escoitas telefónicas foron anuladas. Pero vamos a hacer o caso Gürtel foi inhabilitado o xuiz. Exactamente, o segundo paso. A ver, Virgilio, temos que ir casi a publicidade. A última reflexión. Defendes al Pidio Silva. Non, eu non defendo máis que a mí mesmo e malamente. Non, vamos a ver, brevemente, eu creo que o problema non é de medidas, o problema é de vontade política de erradicar esas prácticas. E iso non se está percibindo, al menos pola cidadanía, nos partidos políticos. Porque eu coincido con Xoan de que estos son medidas cosméticas e de cara á galería e que non van a arranxar. O problema da financiación dos partidos é que no momento que se admite a financiación ou se fai de maneira cristalina como en Estados Unidos, pero apliquemos todo o sistema de Estados Unidos non só nunha cousa, ou que sexa o Estado que financie os partidos, que sexa o Estado que financie os partidos según as necesidades para facer unha competitividade política clara e diáfana e transparente, e entonces se acabará o de donacións, incluso a corruptelas pequenas de funcionarios que en nome do partido negocian para eles. E así se acaba. Estamos moi mal de tempo, pero brevísimamente, como estamos empezando o ano, estamos un ano electoral, pero estamos un ano que no local tamén vai estar marcado por dúas cuestións xudiciais, non, das que estamos moi pendentes, non? O xuizo polo roubo do Códice, que empeza dentro dunha semana, e o xuizo pola morte da pequena Asunta Basterra. O do Códice, como digo, dentro de 7 días empeza, o da nena Asunta Basterra non ten aínda a data. Pídovos nada, reflexión de 20 segundos, son cuestións que en todo caso a xente necesita pechar, non? Parece que a cidade necesita pasar páxina, non? Que isto se resolva xudicialmente, non? As feridas quedan aí, pero hai que pechar esa páxina, non, Virgilio? Isto necesita a cidade, non? Bueno, no caso do Códice, xa antes do sumario xa podemos ler a novela, xa agora xa saliu a película e bueno, xa se pode celebrar o xuicio. No caso de Asunta, pois vai pasar o mesmo, hasta que non saia a película non se podrá celebrar o xuicio, porque senón os dereitos do autor parece que van a estar menoscabados porque xa se perde a actualidade, non?
Ese é o problema que no caso do códice é un caso que era fácil ao principio, pero parece que alguén quería ver unha trama internacional e se foi retrasando e, bueno, é increíble que leve tanto tempo sin resolver se está tan cerrado, non? Bueno, O problema da xustiza tamén. topamos sempre co mesmo problema, non? A lentitude da xustiza, Claro, non? evidentemente é un problema, pero bueno, vaise a celebrar xa o xuízo e o que creo é que Santiago se vai a convertir eses días nun gran plato de televisión. Sí, como xa foi, non? Como xa foi, Esa que parte vai haber o elemento morboso, sensacionalista, que eso, que creo que moitas televisións van interesarse polo códice e polo xuízo do códice. Bueno, se iso sirve para... Claro, contribuye á difusión do coñecemento do códice. Dalle notoriedade. Respecto a... Bueno, pois eu creo que o códice atopouse, o cal que supón un éxito por parte das forzas de seguridade, o que errou o códice pois vai a ser xulgado e agora esperemos pois que se produza a sentencia. Xoan, pouco máis que dicir, pouco non? máis que Claro. engadir, o que si te dá a pensar é que menudo 2014, non? Que, bueno, que ainda estamos vindo as postrimerías agora no 2015. Santiago foi nos medios de comunicación pois unha cidade presa dos xulgados, non? Foron casos de 2013. Foron casos de 2013, non? Me parece Pero que durante todo o ano pasado, non? 2014, Seguimos aí no foco mediático. Tamén por hai asuntos- casos pendientes de 2014 que se van a resolver agora aquí no 2015, sobre todo que atinxen ao Concello, non? Pero quero dicir con isto que, mira que temos cousas por as cales ser recoñecidos como cidade internacionalmente no conxunto de España, e creo que se collemos a calquer cidadán de fora de Galicia e lle preguntamos cales son as últimas novas que coñeceu de Santiago, pois non son que houbera o maior volume de peregrinos que houbo nos últimos anos, nin que, pois, o que sei, noticias positivas, non? Senón, máis ben, estas, e iso non Era que contribúe... sumándolle o accidente do Albia, non? Pero hai Tamén, que eso xa foi recoñecer no que a noticia do 2013, códice 14. calistino No, ten 13. certo... 13, o ano. Ten certo interés. De feito, eu o Día dos Inocentes escoitei unha noticia que aínda non sei se unha inocentada ou non, que decía que en Hollywood se iba a rodar unha película sobre o Códice Calistino que iban a dirixir os hermanos Coen, non? Pois vai ti saber. Que é unha historia que pensas e di, pois xa digo, non sei se inocentada ou non, Eu sabía- pero que é un guión, é unha historia que desde logo podería... Charlie Sheen Despois vai de- protagonizar a versión norteamericana das Morga tamén, Charlie Sheen. Bueno, vamos a para a publicidade, que imos moi mal de tempo. A volta volvemos xa co tema eleccións, tema enquisas, despois do que vimos publicado esta fin de semana, así que pequeniño descanso, collemos folgos, volvemos de contado. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro, xe na compañía de Ana Peón, de Virgilio Costas e de Xoan Bascuas. Temos menos de 20 minutos de programa, moitos temas aínda dos que falar. Ano electoral, como dicíamos, bueno, pues na primeira parte do programa hoxe dicía Rajoy que o PP pois lidera as enquisas internas que manexa o partido pois nas municipais, nas autonómicas, nas xerais, tranquilizaba así os seus, non? Despois de enquisas que vimos publicadas esta fin de semana e que din que se celebraran agora eleccións xerais, Podemos obtería o 28% dos votos, seguido do PSOE co 23,5% e do PP co 19%. Nesa enquisa da que falo, publicada polo xornal El País, Cidadáns obtería máis votos que Izquierda Unida e que UPyD, non? O partido que lidera Albert Rivera. Bueno, temos un récord de eleccións, pero temos antes unhas eleccións importantísimas, case as máis importantes do ano, eleccións en Grecia o día 25, e imagino que Xoan Bascuas cruzando os dedos para que gañe Sirisa, non? Como din as enquisas que pode ser. Eu que creo que xa unha... Primeiramente, vamos a ver, no caso das enquisas que mencionas, eu creo que é unha ferramenta moi útil para coñecer os problemas da cidadanía, pero ao mesmo tempo son unha ferramenta política, non? Quero dicirlo así porque eu non dubido de que podemos chegar a xerais cunha solvencia suficiente como para ter un magnífico resultado. Pero fixadevos que, tal e como están avanzando as enquisas, podría darse a tesitura de que Podemos alcanzase a ter 50 diputados, ser a terceira forza política e que eso se presentara como un fracaso, non? Porque xa está como primeira opción nas enquisas, non?
E eu teño visto enquisas que dan resultados magníficos a Podemos, pero que teñen unha marxe de erro do máis menos 4,96%, que é algo inaceptable, que é algo inaceptable nunhas enquisas. A xente ten que saber que cando se lee unha enquisa, pois hai unha intención directa de voto, pero unha tópase con que hai xente que recorda ter votado a Podemos no 2011, cando non existía, ou que hai enquisas que indican que, ou estudios que indican que nas europeas un 24% da xente recorda ter votado a Podemos. Co cal, non podemos decir que estas enquisas operan coa mesma fiabilidade que con outras. Non digo que non a teñan, sino que non operan coa mesma, sobre todo no apartado que popularmente se coñece como cociña, que é onde se implica isto do recordo de voto máis a simpatía, non? No tocante ás eleccións en Grecia, eu creo que tamén sería bo que dende aquí se quitara un pouco de carga negativa a visión que se ten de Sirisa, non? Porque a xente compara Sirisa con Podemos, con Izquierda Unida, con momentos, bueno, non é para tanto, porque eu teño visto aquí debates ao respecto de se Sirisa implicaría a saída do euro, Alemania animando a que Grecia se marche do euro se gana Sirisa, Tsipras ten dito que ele está a defender a permanencia de Grecia no euro, non? Hai que ver tamén como funciona a mecánica electoral grega, que sempre bonifica con 50 diputados a forza política máis votada, e compre decir que nos últimos días a dereita ten recortado as súas distancias con respecto a Sirisa nun 3%, non? E hai que ver logo como se reparte, porque en Grecia, ademais, os electores votan na súa circunscripción máis cercana, pero logo outra a nivel territorial e outra a nivel estatal, co cal é un sistema electoral que non funciona como español, para que nos entendamos, sino que é moito máis complexo e pode darlle pois unha posición preeminente ao partido político que non ten tanta solvencia electoral. Eu quitolle ferro ao que vai a pasar en Grecia. E demais, porque, queres que non, Sirisa pois tamén foi acondicionando a súa linguaxe e as súas propostas a unha realidade que o poda abocar a responsabilidades de goberno. E isto vai acontecer tamén aquí. Quen queira asumir responsabilidades de goberno ten que facelo con un discurso propositivo, constructivo, factible, porque para eso xa está o bipartidismo actual. A ver, Virgilio ou Ana, o que queira. Sí, bueno, eu creo que as eleccións gregas é sobre todo para o que respecta panorama español, un ensayo con todo, non? Como se di no teatro. Eu creo que o que vai a pasar aí vai a un pouco a vislumbrar o que pode pasar en España, salvando todas as distancias, como di Xoán, de que o tipo de eleccións son diferentes, e o modelo de votación é diferente, é dicir, que non ten nada que ver, pero sí que, sobre todo, nas linguaxes que se está utilizando por parte dos partidos clásicos, de que a salida de unha posible vitoria de Siriza sería algo así como unha amenaza para a Unión Económica Europea, económica, non a Unión Europea, sino a Unión Económica, e con Alemania animando ou fomentando o risco de que pode quedar fora do euro. A verdade é que iso é unha amenaza que deberían de repensalo, non? Porque se sai do euro, porque en estos 4 anos que levan de austeridade non conseguiron sair da profunda crise na que están sumidos e non parece que vayan a salir de maneira inmediata. Se a salida de euro lle dá algunha vía de crecemento, pois ao mellor é un torpedo na línea de flotación do proxecto do euro, non? Entonces eu creo que deberían de repensar as cousas. Logo que eu tamén creo que non van a ser chegar aí e declarar a independencia do mundo mundial, ni moito menos, é dicir, ao fin e ao cabo teñen que xestionar recursos e teñen que xestionar problemas dos cidadáns e tratar de responder ás expectativas creadas, non? Eu creo que un pouco o que pasa aí vai a medir as expectativas en España de Podemos, porque é unha especie de reflexo, non? Ou al menos fais esa asociación, todas as salvedades, e depois as enquisas en España parece que sí, que como dice, tanto o PP como o PSOE dicen que Podemos xa frenou o seu crecemento, e se lemos as últimas enquisas publicadas por algunos medios, frenou no primeiro posto, non vai a seguir subindo do primeiro posto. Entonces, creo que deberían de deixar de fomentar ese optimismos desenfrenados arriolistas, non? Si parece, o propio PP xa admitía que o PP xa está por debaixo do 30%, co cual supón perder casi 15 puntos desde as últimas eleccións xerais, e si parece que os tres se van mover, PP, PSOE e Podemos, entre a franxa do 20 e o 30%. A perspectiva é pouco
positiva, porque eu creo que pode haber un goberno moi inestable, sexa o que sexa, porque un goberno de gran coalición PP-PSOE sería inasumible por parte do PSOE, co cual eu creo que eso sería racharía o PSOE, sería a defunción do PSOE. Hai un chiste por aí que di que Pablo Iglesias fundou e acabou co PSOE, e parece que ese risco é certo, ahora mismo existe, e eu creo que nestas eleccións, sobre todo nas primeiras autonómicas, vai ser unha proba moi grande para o PP, e non parece que PP e o PSOE hayan entendido onde están os problemas, que pasa ca cidadanía, porque hai un 50, onte unha enquisa ao país cunha credibilidade relativa, porque son 1000 enquisas a nivel nacional, e iso non pode facerse proxección ninguna, pero sí hai unha parte que dice que o 50% non comparte o programa de Podemos, pero votaría a Podemos, co cual aí hai un 50% que está moi cabreado cos demais partidos. Ana, Vamos sí. a ver, primero, respecto as recentes, decía Virgilio, que é unha mostra de 1000 persoas, co cal pode ser un reflexo de tendencias, pero non é extrapolable, por exemplo, ao número de escanos, donde para a asignación e o reparto entran pois moitos criterios, empezando pola población, é dicir, non podes extrapolar esos datos a número de escanos, porque o millor o máis votado ten menos escanos, como pasa algunhas veces en eleccións en Cataluña, non? Como decía, eso reflexa unha tendencia, que hai un malestar dos cidadáns respecto ás medidas tan duras que se teñen tomado. Eso é certo, pero ese dato de que hai un 50% de persoas que din que van a votar a Podemos, pero que non lles gusta o seu programa, pois a hora da verdade, a hora de votar, pois cando estén xa convocadas as eleccións, esa resposta pode variar, non? Decir, pois que vamos a apostar? Pois pola estabilidade, por solucións realistas, a economía vai mellor, os problemas se están encauzando, e non me vou a arriscar con unha aventura que non sei o que vai a supoñer. Outra cousa máis, en 4 meses, pois en política poden pasar miles de cousas, non? Respecto ao tema de Grecia, as últimas enquisas decían que un 80% dos gregos queren seguir na Unión Europea e no euro. Tsipras, como están aí as eleccións, ten que facer unha proposta que responda a este contexto ciudadano, co cal está insistindo, lanzando a mensaxe de que vai a seguir na Unión Europea. Este discurso non é o que facía hai uns meses, pero hai unha moderación ideolóxica que eu creo que responde a eso. As enquisas din que están moi igualados os conservadores e Syriza. Hai días que estaba 3 puntos por encima Syriza, ahora está máis ou menos igualados, entón ten que atraer a ese voto moderado que lle dá medo sair de Europa. Por eso creo que o que pode facer Tsipras en este momento é unha incógnita, non? Porque, por exemplo, cando foran as eleccións en Francia, pois o mensaxe era que se ganaban os socialistas, Hollande iba a frenar a Alemania, os socialistas iban a cambiar a tendencia na Unión Europea, e se ve neste momento que o goberno que fai máis recortes é o de Valls. É dicir, que vai facer Tsipras? Pois o millor este discurso que di agora que vai facer, cando chegue, se chega a gañar, pois non ten nada que ver co que recentemente. De todos os xeitos, esta equiparación, remato, entre Podemos e Syriza é moi peculiar, porque Izquierda Unida tamén di que Syriza é Izquierda Unida, que non é Podemos. De feito, Alberto Garzón estuvo aí uns días apoiando, dicindo que Syriza é Izquierda Unida española, co cal incluso hai unha pugna entre eles a ver de quen é Syriza. Creo que Syriza non é equiparable, ou non me parece, nin con Podemos, nin con Izquierda Unida. Ti concordas, Xoan, con iso? Vamos a ver, é que... Pero brevemente todo. Brevemente, sí. A cuestión está en que Syriza é unha coalición, para empezar. É unha coalición na que hai, dende vellos trotskistas, a xente que marchou do PASOK. Lembremos que non só o proceso que se denomina pasoquización do PSOE, non, que se utiliza moito por aquí, que como consecuencia de que un dos grandes forzas políticas do bipartismo grego, o PASOK, os socialistas gregos, pois se veo abaixo, ben, pero que xa na súa altura houbera unha escisión de xente do PASOK que se incorporou tamén a Syriza, non? E Syriza di que é unha forza política de esquerdas.
Dío abertamente. Podemos non se manexa nese discurso, parece ser, non? É transversal. Sí, exactamente, sí. Di que está superada as esquerdas e dereitas. E ao mesmo tempo tamén compre dicir que efectivamente Izquierda Unida pois no seu momento reivindicou o discurso de Syriza, igual que Ague tamén reivindicou o discurso de Syriza aquí, non? Pero ninguna nin as outras me parece a min que sean homologables. E esta tendencia que temos a homologar partidos de outros lados aquí, pois non sempre se pode facer. Simplemente, un estudio de 1000 enquisas é válido. No. Está ben, sí, está ben, explícome. É un número suficiente para o conto do Estado. Tú pensa que unha empresa tan potente como CIS fanas de 2.500. Que acontece? Segundo, como ti escollas as unidades para ser entrevistadas, e claro, a credibilidade que ten o resto do estudo. Eu podo escoller a 1000 persoas, pero con unha marxe de erro do máis 4,96 non o ten. É moi difícil que o teña. E logo, unha cousa que apuntaba a Ana, claro, o problema é que non ten posición de escanos. Eu estou convencido de que Podemos pode arrasar en Cuenca, pode arrasar en Teruel, pode arrasar en Ourense, por exemplo, pero claro, no Congreso dos Diputados, esos son 4 escanos. Madrid, que son 41, Barcelona, que son 39, parece que son, ou 36, pois claro, aí o xogo que é máis fragmentación, máis pluralidade, pode ter outro tipo de reflexos. Non poño en tela de xuizo as enquisas, digo que efectivamente poden ser medidas. E unha cousa que antes apuntaba Susana e que non mencionamos, para min o grande perxudicado todo isto non simplemente o PSOE, e Izquierda Unida. Lembrade que chegou a estar nas enquisas, tamén enquisas, no 12-14%, e agora volve a unha tesitura peor que na que se reflectiu nas eleccións ou con esos diputados anterior, con un 3, algo por cento de votos, non recordo cal é, non? Bueno, todo isto se podía ter solucionado, pensade vos, si Cayo Lara tivera aceptado facer primarias para as europeas. Non estiría nin Podemos, nin Izquierda Unida estaría nestas tesituras, senón un discurso de negativa a abrirse á cidadanía, pois lles levou a isto. E logo, o último, Ciudadanos como partido de relevo do UPyD, que foi unha cousa que ti mencionaste, Susana. Primeiro, bueno, creo que o percorrido de Susana Díez está moi... Rosa Díez, perdón, está moi recortado xa, 35 anos en política dan para moito, non? Pero o máis clave para min é que os medios de comunicación da dereita española decidiron darlle o relevo. Ante a negativa de UPyD a fusionarse con Ciudadanos, pois, El Mundo en concreto, pois isto nos deu lugar a que finalmente se vaya xa polo camiño de favorecer o papel de Alberto Rivera no conxunto do Estado. Pero tamén hai un problema en UPyD coa actitude de Rosa Díez. É dicir, que ela é responsable da profunda división que se está a producir en UPyD. O vimos co candidato nas Europeas, en Galicia, pero o vimos no conxunto de Europa, o vimos no Parlamento Europeo, onde o grupo está dividido en dous. É dicir, que o que lle acusan é de falta de democracia interna, de inresistencia, e o partido non é que os medios determinados estén inflando a Ciudadanos, é que Rosa Díez é a que se está cargando UPyD. Acepto a emenda, acepto unha parte da emenda, pero non me negarás tamén que hubo unha campaña que alentou o discurso de Sosa Wagner, non, de que hai que fusionar UPyD con Ciudadanos. A negativa que atopou no partido, pois conduciu tamén a este discurso por parte do medio de comunicación. De todas formas, eu quero discrepar con Xoán un par de cuestións. Para un universo superior, a lei de grandes números dice que para un universo superior a 100.000 unidades basta con unha mostra de 1.200. Pero non nunca menos de 1.200. É dicir, logo incrementar máis a mostra non axuda a perfeccionar a proba. O que pasa é que despois a eso hai que añadirlle que isto é unha enquisa a nivel nacional e logo as tendencias de voto por comunidades poden variar moito. Eu creo que Podemos en Galicia non vai a ter tanto eco como pode ter en Madrid ou en Barcelona ou en Andalucía. Por exemplo, en Andalucía vai ter menos do que vai ter no conxunto de España, non? Logo, no reparto de escaños vai a pasar que posiblemente a mellor Podemos pode ser a lista máis votada. E pode ser que gañe nas grandes cidades e nas provincias máis pobladas. Por exemplo, Madrid, Barcelona, Sevilla. Que pasa? Que logo nas provincias pequenas, Soria, Ourense, Lugo, por poñer exemplos, ou, non sei, Zamora, aí vai a gañar o PP posiblemente e o seguinte vai a ser o PSOE, co cual pode ser unha imaxe bastante penosa ou polo menos vai ser grave para o sistema electoral español, que o grupo máis votado vai ter menos escanos que os que quedan de segundo e de terceiro. En Cataluña ten pasado eso, non? Se ten pasado, a Izquierda Unida xa lle pasou, co cual nos vai a abocar seguramente a unha reforma do sistema electoral de reparto de escanos, co cual
se volve a abrir o debate de que o Estado constitucional do que dispoñemos necesita unha revisión profunda, non? Sobre todo porque se está primando. En outras etapas, pois a comunicación non era tan fluida, pero agora na etapa de internet e da globalización, ao mellor primar algunhas provincias con unha sobrerepresentación frente a outras por población, porque eu tampouco creo que... Era por un tema de solidaridade tamén, non? A solidaridade que... Soria no, espera que acabo, espera. Aquí como defensora das provincias pequenas, unha forma de primar a provincias como Soria, que está perdendo población, e que como se xa por criterio de población, que a provincia de Soria, a provincia creo que ten 80.000 habitantes, vai chegar un momento que non me toca ningún escano, non? En que mellora a situación de Soria de ter 3 a 4 diputados? Porque se supón que ten unha máis ampla representación para que a defenda. Sí, e logo vai un senador ou un diputado resulta que está traballando en temas estratégicos a nivel nacional e non representa para nada a súa provincia. Eu creo que é un debate un pouco xa artificioso, non? Pero tamén e acabo sobre o tema, a reflexión que facía sobre UPyD, a última que temos que pechar, sobre UPyD e Ciudadanos, non? Eu creo que sí que estou de acordo con Xoan en que a dereita mediática española deuse conta que xa non lle sirve Rosa Díez, pero entre outras cosas porque Rosa Díez o seu proxecto era personalísimo e non emitía nada máis que fora ela mesma, non? A emenda está aceptada. Pero tanto Albert Rivera como Rosa Díez levan moito tempo en política, bastante máis que Pablo Iglesias, ao menos no escenario mediático político, e resulta que Pablo Iglesias ten un conocemento xa do 90% da población. Que en un ano que ten un conocemento do 90%, por diante incluso de Pedro Sánchez, co todo o aparato do PSOE que supón o seu favor, e non o consigue. Co cual eu creo que o fenómeno Podemos hai que tomalo moi en serio. Claro, por supostísimo. Bueno, eso sen dúbida. Pero non temos tempo para máis, quedábanos algún tema gordo, pero deixaremoslo xa para mañá e retomaremos outras cuestións que tratamos hoxe. Moitísimas grazas aos tres, a Ana xa a Vira, a Xoan e a Virgilio feliz ano e conto con tervos por aquí neste 2015, se vos queredes. Grazas aos tres por acompañarnos, a todos, grazas por seguirnos. Mañá máis, a hora de sempre, con tertulios tamén, tres dos habituais, e analizaremos como sempre, as noticias que deixa a xornada. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.